Pois todo preparado para pelexar por ese bote. Aí temos a Inma nese quinto chanzo, ca mirada fixada nese gran premio. Pero, ollo, que se vos queredes vir aquí e tamén optar o bote do Atrápame, só tedes que escribirnos ao 618388887 e igual acabades no quinto chanzo loitando por un bote que hoxe está, por exemplo, en 23.200 euros. Aí está. Aí cho mandamos, Inma, para que te vayas a facendo esa cifra. Inda que xa sabes que para iso hai que facer un bo minuto final. 100 euros por acerto, pero se Inma quere levar o bote terá que acertar as 5 preguntas, facer pleno e contestar correctamente todas as preguntas de todas as categorías, que hoxe son as que ides ver. Atenta, Inma, hoxe vouche preguntar por moedas, moda, gastronomía, directores e viaxes. 60 segundos por diante e 23.200 euros en xogo. Preparada? Sí, sí. Pois moita sorte. Gracias. E tempo. Moedas. Cal é a unidade monetaria empregada no Xapón? Yen. É correcto. Moda. Que fotógrafo de moda foi o primeiro en ter unha exposición na Fundación Marta Ortega? Paso. Gastronomía. Que chef foi recoñecido co Premio Cociñeiro Galego 2025? Paso. Paramos o tempo. Paramos o tempo. Só 20 segundos pasaron. Temos ainda 40 para moitas preguntas. A dúas imos volver. Recordo, che buscamos un fotógrafo que foi o primeiro en ter unha exposición na Fundación de Marta Ortega e tamén buscamos, que igual alguén na casa o sabe, un recoñecido cociñeiro que ganou en 2025 o premio a Cociñeiro Galego. Se nos está vendo el, un saúdo. Ti dalle voltas, que nesa segunda rolda pasaremos por estas preguntas. E agora quédanos ainda por ver a categoría de directores e de viaxes. Preparada para continuar? Preparadísima. Pois veña, 40 segundos por diante. E tempo. Directores. Con que nome son coñecidos Javier Calvo e Javier Ambrosi, directores da serie La Mesías? Los Javis. É correcto. Viaxes. A que país teñen que viaxar os que queren facer surf na illa de Bali? Paso. Paramos o tempo, falta de 25 segundos, algo menos de medio minuto. Imos ter que seguir viaxando, igual na casa, igual alguén xa sabe, repito xa tamén para ti, Inma, buscamos o país o que teñen que viaxar os que queren facer surf na illa de Bali. O que é o mesmo, onde está Bali, en que país está Bali? Pénsao, seguimos. Sí. Pois veña, concentración. E tempo. Moda. Que fotógrafo de moda foi o primeiro? Paso. Gastronomía. Pepe Solla. Non é correcto. Viaxes. Indonesia. É correcto. Moda. Que fotógrafo de moda foi o primeiro en ter unha exposición na Fundación Marta Ortega? 10 segundos. Paso. Pasamos. Gastronomía. Que chef foi recoñecido co Premio Cociñeiro Galego 2025? Dime un chef. Paso, paso. Volvemos a moda. Que fotógrafo de moda foi primeiro? Ai, ata aquí. Tempo. Pero ben xogado, Inma. Aplauso para ela. Esforzouse moito, fixo ben. Conseguiu moitos acertos. Apenas nos quedaron estas dúas categorías. O chef que buscábamos era Víctor Basante, o que foi recoñecido co Premio Cociñeiro Galego en 2025. E Peter Lindbergh foi o primeiro fotógrafo que expuxo nestas coñecidas, logo chegaron tamén grandísimos fotógrafos a expoñer na Fundación Marta Ortega, pero Peter Lindbergh foi o primeiro. Inda así, moi ben xogado, Inma, parabéns para ela, 300 euros que leva para Bande, parabéns, moi ben xogado. E o bote que seguirá medrando. No próximo programa xogaremos por 23.300 euros. Vamos por estar aí, non o perdades, vémonos, ata a festa. Moi ben.